Varios días despois de producirse o suceso, non hai novidade en relación á autoría das pintadas no Pazo da Mercé. O alcalde José Carlos Vidal lamentou os feitos, pois segundo el supoñen un atentado contra un ben patrimonial, que aínda que non é municipal, ten un gran valor histórico. Dende o Concello apélase á colaboración cidadá para poder identificar o posible autor ou autores. De momento, a verdade que non hai ningunha novedade. É moi raro que non vise nadie nada, non? Porque ademais está nun sitio ademais moi, bueno, pois bastante transitado, polo menos pasan coches a menudo, e a pintada, ademais, as pintadas se fixeron cara á carretera, ou sea que é raro que nadie vira nada, que si quero aproveitar tamén, por si alguén efectivamente pasou por ali e veu a alguén facer unha pintada, bueno, pois que se poña en contacto ca policía, non? Dende o Concello lamentan os feitos, xa que supoñen un atentado contra o patrimonio local. É lamentable que ainda estean sucedendo este tipo de actos en estes tempos, pero bueno, é algo ao que non nos acabamos de acostumbrar, pero que desde logo eu non lle encontro explicación como se pode atentar así contra o patrimonio público. En este caso, ademais, trátase dun priorato, no século XVIII foi un edificio que era un priorato beneditino, que iba a dicir dos poucos, pero é o único exemplo que temos de priorato beneditino neste lado da ría da Arousa, non? Segundo o rexedor, o responsable podería enfrontarse a unha grave sanción. Que quede claro que non ten titularidade municipal, ten unha titularidade particular. O digo porque moitas veces se nos reclama ao Concello que temos eso abandonado. Bueno, quero que quede eso moi claro, non? Que se trata dun edificio de propiedade particular, non municipal. A pena é que, pois precisamente, esta xente non se dea conta tamén do delito que están cometendo, porque se enfrentan a multas, a sancións moi cuantiosas contra o patrimonio.